Boas noites. Boas noites. Perdone que asustoume que non vira. Estaba aí en... Por levo aí toda a noite. Non vin, perdone. Pois non me viu, o que pasa é que vostede anda como os burros cas cabezadas solo para a cámara, pois eu levo aí toda a noite, arrimado atrás. Que veo vostede co público no autobús ou no seu coche? Viñe no coche patrulla. Veo vostede o videoclip de tráfico. Bueno, xa fixéramos outro de Waka Waka e, bueno, está ben, non? Porque eso tampouco hai que tomarla mal, non? Sí, a min gustame moito, ten boa opinión deso, non? Gustame moito. Que lle parece ben, non? A mí o que me parece é que non deberían deixarlle poñer este traxe por aí a calquer payaso. Bueno, hombre, os vídeos, a ver, e os chavales, yo comentaba agora os chavales de Bertolini, de execución, os chavales... A execución, eu non digo tampouco executalo, espero unhas hostias merecidas. A verdade é que sí. A ver, eu teño moitos amigos guardias civiles e tampouco nunca protestaron. Aí, ben, é verdad que, permítame que yo diga, é vostede un guardia civil atípico. Non sei por onde quere vir, pero en calquer momento empapelo, No. É o conductor do programa, non? Xa lle pido carné e saca a documentación e ven comigo para Teixeiro, quizá. No, pero digo que non é usted un guardia civil normal, non? Sei a que se está referindo, porque non son un guardia civil normal. Normal non é, non é un guardia civil. Este é un guardia civil... Que? Normal. Home, normal... Non é un calquera, non? Non, son especial, a verdade, claro, sí. Aí está. Digo vostede por isto, non? O qué? No, e vexo que é cabo, pero... Son cabo. Pero cabo negro. No, cabo verde. É vostede de Cabo Verde? No, son de ao lado de Laza. Ao lado de Laza, pero... Era como un chiste, non? Vale. Vou de verde, eso que cantaban vostedes. Sí, vamos de verde. Esa cousa. É vostede de Laza, pero é vostede... Nunca vira un guardia civil de color. De que color? Verde? No. O raro é velo de outro color, pero verde somos casi todos, No, a ver, como nunca vira un de raza negra. Negro, quere decir? Guardia civil negro. De cor negra, como a mí. Nunca vira un. Somos casi todos, Casi todos somos negros, os que estamos ahora mismo no cuerpo. Vamos a ver, eu levo 35 anos co carné e nunca vi un guardia civil negro na miña vida. Pois casi todos somos... O blanco colle casi sempre policía local. O negro somos máis de tráfico porque é máis de acción, entende? Pero eu nunca vi un guardia civil negro. A min parame nun control de alcoholemia que me pararon varias veces e nunca vi un guardia civil negro. Nunca vi. Normal, porque... No ves. Claro que non ves. Como non nos riamos, é raro vernos, é verdade. No, pero de verdad. No, Que diré, eu nunca vi. A mí teñeme parado nun control de alcoholemia e nunca vi un... Roberto, vamos a ver. Nunca viche tamén porque nós, sobre todo, traballamos en turno de noite, non? En radar. Estamos ganando moito máis diñeiro traballando de noite o que é os da nosa raza. E por que non viña nunca un guardia? Porque esa é culpa vosa, que sodes moi monas os que ides nos coches. Porque cando vedes o control de tráfico vedes a os gusiluces e vos pensades que se non miro pa eles non me paran, se non miro pa eles non me paran. É como na escola cando che mandaban ler que todo días agachaba a cabeza. Pois a vos parece vos eso, que ninguén vos vai parar. Por eso, se non levanta a cabeza... Bueno, pues nada, alégrome de que esteña aquí e nada, pues moitas gracias por vir e bueno, espero que... No, viña buscando a alguén. E logo? Viñe detrás dun vehículo. Un coche? Estamos buscando un coche e está aparcado aí fora no aparcadoiro do plató. Está aparcado, díganos a matrícula e quitámoslo e listo. Sí, xa lle fixen unha fotografía. A matrícula? Dinlle a seus compañeiros. E terán a matrícula? Sí. A ver. Este coche. Gustaríame saber de quen a matrícula, que salime un pouco borrosa. Pero o coche non é meu... Pero o coche vai ser un Renault, De quen é este coche, por favor? Alguén... O de diante. Non zorres, que agora está aquí o bicho, ahora... É teu coche? Sí. Vaya por Dios. Ponte de pé. Con el micrófono, como te chamas? Pablo. É teu coche? É meu, é meu. Non contabas ahora mismo tú, non? Non contaba con...
Pero que é eso? Isto é o que vin eu, adiantoume o coche na reta en Cacheiras e vin isto na parte de atrás. Jefe, fala usted con él. Este é o teu coche, non? E pon lechugas Gustaríame que me terminara la frase. No. Así a simple vista pode ser outro Renault, eu non sei. Non sei, depende o que leve detrás no salpicadero. Parece que leva unha caixa de Kleenex. Que é moi típico da xente da súa edad levar unha caixa de Kleenex na bandeja detrás. Sí, é así. Leveo. Se ten que levar, leveo. Permítame o micrófono. Vai non levar? É para usted o micrófono ou podemoslo levar? Digo por se teño que castigalo, que viñen sin porra ni nada. Leve, por favor, leve de aquí. Sinto moito. Vou arreglar de novo. Vámonos de aquí. La semana que ven, gracias por estar ahí. Semana que ven, Mario Vaquerizo visitará o Land Rover Tonight Show. Gracias por estar ahí. Fixo eso que se puido. Pasámoslo ben. Gracias, chao.